O igual que xa fixeran Ribeira e Porto do Son, a Pobra vende sumarse á lista de concellos accesibles coa instalación de pictogramas en todos os seus departamentos. Presentar, neste caso, que é a adaptación do concello mediante pictogramas a toda a xente que ten algún tipo de problema ou discapacidade intelectual. Desde que nós chegamos ao concello, como sabedes, intentamos facer deste concello un concello moito máis acolledor. Comezamos o ano pasado con certas obras de accesibilidade para xente con diversidade funcional, como sabedes, nas praias. Seguimos adaptando pasos de peóns. Este ano seguiremos tamén facendo obras para adaptar os pasos de peóns e as aceras, algo que creemos que o que vai a facer é mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e da xente que nos visita. Esta iniciativa provén da Asociación Amicos, que ten por obxectivo conseguir que todos os concellos promovan a accesibilidade cognitiva ao longo deste ano para continuar rompendo barreiras. Nos, desde a nosa asociación, intentamos romper todas as barreiras que sean posibles e todos os concellos que se presten para esta colaboración, estamos encantados de colaborar con eles. Témolle que dar as gracias, porque sempre é importante que todos os organismos públicos intenten facer con nós esta labor, que é moi importante. Son cousiñas pequenas, pero son moi grandes ao mesmo tempo, entonces, danos a satisfacción de poder colaborar. Dende a entidade lembran que os pictogramas non só facilitan o acceso aos recursos públicos ás persoas autistas, senón tamén a xente con dificultades visuais, de lectura ou mesmo a persoas que non entenden o idioma.